A veciñanza da zona de Coaxe en Catoira está en pé de guerra. Preto das súas casas estáse construindo un almacén que, segundo indican, destinarase para almacenar material pirotécnico. Advirten que é un perigo e que teñen medo. Como non vamos a ter? As nosas casas están aí ao lado. Viches o que pasou en Tui, cando foi cerca Padrón, que tamén había unha que tamén explotou, o Padrón cruzou o río e houve casas que rebentaron os cristales. Como non vamos ter medo aquí ao lado? Non explota hasta que explota, porque aquí arde o monte. A parte de arder o monte, o fuego normalmente ao arder rebenta. O peligro non é que arde o monte, o peligro é que rebente o galpón, o que teña aí almacenado, porque din que poden guardar aí hasta 6.000 kilos. Os veciños comenzaron a mobilizarse para evitar que o almacén acabe destinado a ese uso. Están recollendo firmas e sinalan directamente ás administracións, especialmente ao Concello por enganalos. Empezar cos permisos de que iban facer primeiro para guardar cabalos, ou sea, para facer un xerra para cabalos, seguidamente outro permiso para guardar a pello de labranza, cando aquí non hai ninguna leira para labrar, nin hai nada, e despois que veñan dicindo que é unha pirotécnica, sin falar nin cos veciños, nin pedir explicación ninguna, nin dala. A estas protestas sumouse o BNG da Vila. Dende o Partido Nacionalista sinalaron os perigos que suporía o almacén pirotécnico e culpan o goberno local. O alcalde por enganar a veciñanza e o voceiro do Partido Popular por non facer nada para evitalo. Porque o 8 de novembro de 2021 había unha solicitude de información urbanística para a construción dun almacén pirotécnico. E aos 3 días, un escrito firmado polo secretario e polo alcalde, Alberto García, concedeuselle, díxoselle que sí que era urbanizable. Por lo tanto, sabían desde o principio que a finalidade deste galpón era para o uso do almacén pirotécnico. Que pasa? Que polo medio van enganando aos veciños e as veciñas, e non só a eles tamén, senón a corporación. Polo de agora, os veciños xa recolleron máis de 400 sinaturas. Ademais, están realizando reunións para estudar as posibles accións a tomar para evitar que o almacén garde material pirotécnico. Tamén tomarán outras medidas como manifestacións e a contratación dun abogado para loitar nas rúas e nos tribunais contra esta empresa.